Un momento, unha cousa para eso, sabes? Collo con neno e... Esta non lle queda enorme esta opción. Espelliño máxico. Que é a máis guapa do reino? Marta, propio el baño del norte. ¿Por qué no me quedo aquí? Así que bueno. ¿Sabes qué actúa? Sí. Vai, veña. Ten 4 anos xa, empezou con 2 crianzas, depois 7, despois 11, este ano a 21 e o ano que ven 40. Vamos a abrir outro centro e estamos moi contentos e contentas. Cousas que sabemos é que as crianzas as educa a tribo e que as tribus danzan. E hoxe, grazas ao traballazo de Marta Otero, que recolleu unha danza das fitas na Franqueira, pois vamos facer a primeira danza, que é unha danza gremial. Despois vai vir unha sorpresaza, que é a muñeira da semente.